A convocatoria deste pleno extraordinario para aprobar definitivamente a memoria de municipalización do parking do Centenario motivou as críticas dos grupos da oposición, que non comparten a premura por sacar adiante este asunto en plena campaña electoral. Premura que o Goberno xustifica na necesidade de axilizar un procedimento que se demora xa máis dunha década. Eran 3 os puntos relativos á xestión do aparcadoiro. O primeiro, a aprobación da memoria de municipalización que saiu adiante cos votos a favor de PP e PNG, a abstención do PBBI e os votos en contra de Suma Ribeira e o PSOE, que rexeitan a subrogación do persoal a través dunha empresa privada. Vamos a socializar las pérdidas y vamos a distribuir los beneficios. Los beneficios en una empresa privada que va a ser la que contrate al personal. Non estamos así de acordo con cuestións que se plantean nesa memoria, como é que se facía parte aquí eco o portavoz socialista, como é a xestión a través de unha empresa privada de subrogar todo ese personal. Non correu a mesma sorte a aprobación inicial da ordenanza reguladora do prezo público e do regulamento interno, 2 puntos que se atoparon co rexeitamento total da oposición. Con respecto ás tarifas, criticaron o encarecemento do servizo ou a falla de bonificacións para os veciños daquelas parroquias peor comunicadas a través de transporte público co centro urbano. Compre dicir que este goberno local non nos convidou a unha xunta de portavoces para abordar estas tarifas, tampouco se reuniu a mesa de mobilidade para poder tratar esas tarifas e consideramos que é oportuno e axeitado que os grupos se reúnan antes de tomar unha decisión de tal calibre, non? Por poñerlles un exemplo, é que vostedes o que nos están pretendendo aprobar hoxe aquí é un incremento de todas as tarifas. Debería estudiar a posibilidade de facer, en canto ás tarifas, mirar por un sistema eficaz e eficiente de facer unha discriminación positiva nas tarifas para os veciños das parroquias, e máis alá incluso hai parroquias que teñen moi mala comunicación en transporte público con Ribeira. O alcalde non entende a votación en contra estes 2 puntos cando se trata dunha aprobación inicial, que suporía o inicio dunha fase de exposición pública para a presentación de alegacións, co fin de mellorar tanto a ordenanza como o regulamento. Se trae inicialmente para que vaya a salir a exposición pública durante 30 días o que é esas ordenanzas, é dicir, todo o que vostedes podían cambiar vía alegación eses 30 días e posteriormente na aprobación definitiva.